Bos días. Paso a dar conta dos asuntos que levará o Grupo Parlamentario de Marea ao vindeiro pleno do Parlamento de Galicia. Eh, comenzando por un tema que preocupa todo ano, pero que agora é esa especial actualidade ao conxunto da cidadanía de Galicia, e ten que ver co colapso das urxencias que se están producindo durante estas semanas no sistema sanitario público. En Marea entende que non hai, un, non hai un colapso de urxencias, hai un colapso do sistema sanitario galego, provocado por unha gripe, pero non é unha gripe vírica, é a gripe do mal goberno de Núñez Feijó, que non é capaz de xestionar un sistema público convenientemente para garantir o dereito á saúde de toda a cidadanía. E dicimos isto porque o colapso sanitario prodúcese polos recortes en persoal. Cando non hai persoa suficiente en atención primaria, é cando se colapsan as urxencias e iso é o que está pasando agora e iso ven denunciando todo o colectivo de profesionais médicos a tamén as asociacións en defensa da sanidade pública e calquera paciente que ten que sufrir longas listas de espera e desatención cando co do sistema sanitario temos un bom sistema sanitario que está infradotado a nivel personal por unha decisión de recortes de Núñez Fijo e esa decisión de recortes eh, ten eh, unha razón ten unha causa que o deterioro da sensación da prestación do sistema público para derivar a privada. Por lo tanto, recortes máis privatización. Isto eh, que significa? Significa que detrás desto de hai unha intención de facer negocio a costa da saúde de todas as persoas E estamos fartas, estamos fartos desta gripe de mala xestión do público que supongo o mal goberno de Núñez Feijó. Por lo tanto, a nosa pregunta, eh, o presidente da semana que ven irá encaminada a preguntar por canto tempo máis seguirá durando esta política de recortes Que está colapsando non solamente as urxencias, sino o conxunto do sistema sanitario galego Eh, o xefe jo vai a Madrid seica, A reunirse con varios ministerios Xa sabedes que cada vez que o ven chegar a Madrid Dicen, aí ven o Pagafantas E entón cada un dos ministerios Se produce esa misma a, Esa misma situación Cando o ven a él pasar pola porta De que van falar Máis o Ministerio de Sanidade De que van falar De como sigue recortando nos dereitos pues supoñemos que non, que ni siquiera de falarán. Nos entendemos que a garantía do sistema público de sanidade é esencial para garantir un dereito básico, como é a saúde das persoas no noso país, e que Feijó non se preocupa disto o máis mínimo. Está preocupado única e exclusivamente do negocio dos poucos en detrimento da maioría. Levamos tamén eh, en materia de medio ambiente dúas Eh, dúas cuestións, unha relativa a contaminación por lindano eh, na, na área de Porriño e de Mos eh, que sabedes que ten unha doble dimensión sanitaria, porque xa houve xente diagnosticada e tratada de intoxicación por lindano, e despúis medioambiental, polo traspaso deste contaminante, este antigo pesticida utilizado por, por unha empresa química, eh, no, curso, no curso fluvial e nas aguas que son incluso eh, destinadas ao consumo humano. Por outra parte, tamén pediremos eh, a suspensión daquelas sondaxes que en proxectos de megaminería como de touro, Estánse produciendo de forma ilegal, é dicir non autorizada administrativamente e que por lo tanto son susceptibles de causar danos sin control administrativo de ningún tipo. Parece-nos inaceptable a impunidade ca que se moven as grandes multinacionales que están esquirmando o noso territorio e que a consecuencia entre outras pola aprobación da Lei de Depredación Ambiental de Galicia, xa mal chamada Lei de Fomento Empresarial de Galicia tamén levamos como tema que entendemos esencial para os intereses da cidadanía eh, relativo a P9 en dous aspectos. En primeiro lugar, a suba das tarifas, eh, dun 4% para este ano, que xa estamos vendo e padecendo con xunto da ciudadanía, un novo sablazo, tanto as familias que teñen que utilizar a P9 todos os días, como as empresas que perden competitividade por ter que abonar uns gastos que eh, supoñen esquimar tamén eh, os, os seus propios recursos. Mm, tamén preguntaremos polas condicións de seguridade dos novos ramais eh, que se abriron en Rande a fines do mes pasado. Eh, Oxe Feijó se reúne tamén co Ministerio de Fomento De novo dirán, aí ven o Pagafantas Vai vir Feijó aquí Que a súa suba de peaxes debaixo do brazo Ca que se conformou sin decir nada Nin pío O inquilino de Montepío Por que? Pois porque ten os dos intereses diferentes Dos da defensa dos da ciudadanía de Galicia E iso Estuve molovendo durante este último ano e medio A pesar da confianza que lleron as galegas e galegos Que están decepcionados sin paliativos eh, ca insignificancia política de Núñez Fijo que da lugar a que a actitudes de Madrid seña esta, aí ven o Mansiño aí ven o, o Pagafantas que é capaz de asumir sin abrir a boca un sistema que é notoriamente injusto para o conxunto da nosa poboación o terceiro bloque de asuntos que en Marea levará o Parlamento de Galicia a semana que ven É un conxunto de medidas destinadas a garantir os dereitos de todas as persoas e singularmente o dereito á igualdade. En primeiro lugar, o recoñecemento do dereito a un ensino inclusivo dos nenos e nenas con trastorno adaptativo ou espectro autista, que supon tamén a adaptación con carácter xeral o recoñecemento feito por unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, é necesario que este ensino inclusivo se estenda a toda a poboación afectada. En segundo lugar, unha iniciativa sobre accesibilidade universal rematou o período para incorporar os contidos eh, da lei que establecía a, a obriga de suprimir as barreas arquitectónicas e eh, as barreas de carácter visual, etcétera, o eh, que condicionaban a vida de moitas persoas que teñen diferentes eh, diversidades funcionais, non se fixo eh, os deberes e, por tanto, en marea instará que se cumpla para que a todo o mundo diseña máis fácil a mobilidade eh, polo conxunto do espazo eh, urbano e nos edificios públicos e privados. Y en terceiro lugar, en materia de servicios sociais, se publicou recentemente un informe eh, polos profesionais onde se alertaba de dúas circunstancias. En primer lugar, eh, o gasto eh, en Galicia eh, por habitante en materia de institucións de carácter social, de, de servicios sociais, son de 274 euros por habitante, mentres que o conxunto do Estado de 339 euros euros de media. Eh, esto, se, esto se traslada en dous aspectos concretos onde eh, a asistencia social está chegando especialmente mal. En primer lugar, nas rentas de inserción social, que están chegando solamente a un 6,1% das persoas en situación de pobreza ou exclusión social, fronte a media do Estado que é do 8,7% é dicir, temos unha atención máis dun 20% inferior. E, en segundo lugar, nas plazas de residencias das persoas da terceira idade, e claro, como é unha novidade que Galicia é un país que ten unha poboación embellecida, ninguén o sabía, verdade, temos un número de prazas por habitante, eh, por persoas da terceira idade, que é inferior, non 50%, ao conxunto do Estado, o 50%. Por lo tanto, presentamos unha interpelación na que buscamos, en primeiro lugar, que se realicen as medidas necesarias para eh, equiparar o número de plazas a media estatal, que se aumente a renta de inserción social e que, por lo tanto, o gasto efectivo en materia social seña equivalente a media do Estado. Disto tamén podería falar o Pagafantas na reunión que ten hoxe co ministro de Facenda, pero non o fará. Por que? Porque se falará de financiamento, pero non para que Feijó leve ninguna reivindicación debaixo do brazo, porque non a ten. O que vai ir vai ser a escoitar as instruccións que lle teña que dar Montoro para decir que é o que ten que opinar sobre o financiamento autonómico. E en Marea xa dixo moi claro nesta Cámara, en varias ocasións, hasta en tres, cal debe ser a posición de Galicia en materia de financiamento autonómico, cal debe de ser o modelo de financiamento autonómico e concretamente en materia de necesidades do noso país temos que ter claro que as contas para cuantificar a suficiencia de recursos para un novo modelo de financiamento autonómico ten que partir de avaliar cal son as necesidades da nosa poboación en segundo lugar, que dereitos hai que satisfacer e eses dereitos canto costan e a partir de aí calcular o que necesitamos solamente aí podemos falar de suficiencia fiscal Os tres piares nos que marea basea o seu modelo de financiamento, decímoslo ben claro, en primer lugar, a soberanía fiscal, unha capacidade para establecer os tipos normativos dos tributos. En segundo lugar, a suficiencia de recursos, esta suficiencia fiscal para atender as necesidades do noso país, conforme as competencias que temos, no Estatuto de Autonomía, o que non é normal é que teñemos competencias en educación, en asistencia social, en, en, en sanidad, etc. E despois non temos recursos para satisfácelo, pero non nos chega a iso nós o que queremos tamén é recursos suficientes para poder mudar aqueles aspectos negativos que atenazan o noso país. É dicir, temos unha poboación avellentada, temos un problema demográfico, etc. Ben, necesitamos recursos para reverter os problemas eh, que ten o noso país. Necesitamos facer políticas económicas diferentes. A autonomía política ten que ter un correlativo económico. E ese correlativo económico é a suficiencia de recursos para atender os dereitos os que ten a nosa cidadanía e, por tanto, para poder facer políticas diferentes. Non queremos esmolas para que os nosos eh, maiores e os nosos maiores, eh, os nosos maiores eh, sigan eh, morrendo con tranquilidade. Non, queremos reverter esa situación, queremos que a xente maior viva ben, que teñan, por certo, o doble de plazas de residencia que as que teñen ahora, pero tamén queremos crear as condicións propicias para un repunte da natalidade e para isto é necesario, en primeiro lugar, un sistema de acompañamento ante toda a minoría de idade para, para os nenos e nenas, é dicir, garderías de 0 a 3 anos, un sistema público e próximo eh, de ensino e, ademais, é necesario confianza dos, dos, dos que están chamados a ser eh, paisenais potenciais é dicir, eh, que teñan confianza no futuro, isto non se consegue con emprego precario non se consegue con paro non se consegue con inestabilidade laboral o 89% do traballo creado desde 2014 en Galicia é precario e así non hai quen se poda plantexar ter fillos porque aparte un dos acompañamentos necesarios da precariedade é a baixa, o baixo salario os salarios que son hasta un 30% inferiores cos contratados indefinidos. Con esto temos unha situación onde moitísima xente traballa e non sale de pobre, traballa e non chega a fin de mes, así que se anima a ter fillos. Ben, de todo isto tiña que estar falando Feijó con Montoro, pero o Pagafantas non o vai facer, porque o único que vai facer vai ser esperar a recibir instruccións de Montoro a ver que o que ten que dicir aquí en materia de financiamento, en vez de levar desde aquí a dignidade das necesidades do noso país para ter un financiamento acorde co que, co que se espera de nós. Tampouco, evidentemente, lle plantará cara con relación a ese, esa chantaxe do condicionamento do financiamento e eh, dos mellores de los que hai pendientes a que se aprueben os orzamentos de 2018. Temos dereito a financiar os nosos servicios porque estamos ofrecendo ese servicios na comunidade autónoma e, polo tanto, debe ser de forma incondicionada e non ca a chantaxe de que se aprueben ou non determinados orzamentos. Xa está ben de tomaduras de pelo, xa está ben da ausencia, xa está ben de incompetencia, xa está ben de abandono das funcións do noso país que realiza este ausente presidente do goberno. Queremos solucións, queremos, desde logo, eh, que non sigamos nesta situación. Esta alternativa de país que formula en Marea, e por iso nos formulámoslo con cuestións concretas día a día no Parlamento, pero tamén na Rúa. Se si queren formular alguna pregunta... Pois o mesmo que as anteriores Que se trouxo feijó das súas anteriores visitas a Madrid E máis, que deixaron as anteriores visitas dos ministros a Galicia Cada vez que ven o ministro de Fomento a Galicia sobe o pan o, Bueno, ou as peaxes neste caso acaban de subir eh, as peaxes, tamén a bombona de butano, etc. Pero eh, non podemos esperar nada porque non temos ningunha pista no pasado que nos faga intuir que vai pasar nada no futuro. Non vamos a esperar nada porque xa non esperamos nada de Núñez Feijó. A xente está decepcionada e está arrepentida de ter votado a Núñez Feijó. Por qué? Porque eu torrega unha confianza da única maioría absoluta do Estado español e como lle era paga a Feijó as galegas e galegos, cae relevancia política, cae insignificancia. Feijó quería a maioria simplemente para presumir Madrid de Catiña en Madrid dixeron moi ben eh, xa temos eh, un territorio conquistado un territorio que, ao que non hai nin que premiar, nin que vimar, nin que facer xustiza nos non pedimos ningún tipo de premio pedimos xustiza, se si temos unhas necesidades que atender temos dereito a poder satisfacerlas económicamente, é un dereito que nos corresponde por eso nos falamos en clave de xustiza social por eso nos falamos en clave de necesidades de país, donde está este señor escondido, bastante máis longe que algúns que están en Bélgica Muy bien, pues muchísimas gracias por vuestra atención. Ben, boas días a todos e todas. Eh, dar conta do tratado na xunta de portavoces, basicamente, a orde do día do próximo pleno. Eh, teremos eh, dúas comparecencias eh, a petición do propio goberno. A primeira delas é a da conselleira de Medio Ambiente, que ven a falar da política